Seguimos de viaxe por Galicia e chegamos hoxe ata estas terras de Lemos, concretamente a capital, a Monforte. Monforte está situado nun val entre os ríos Miño e Sil e atravesada polo río Cave, que é un afluente precisamente deste río, e pola súa fertilidade da terra e a súa situación tan estratégica, foi un lugar cobizado por povos e civilizacións xa dende os anos 900 antes de Cristo. Monforte coñeceu tamén as revoltas irmandiñas, a presencia dos romanos, dos xudeos. Monforte tivo, sen dúbida, o seu tempo de maior esplendor cando era señor destas terras Pedro Fernández de Castro, a sétima dinastía dos condes de Lemos. Este era un nobre que estaba moi preocupado pola cultura, foi mecenas de persoeiros tan importantes como Cervantes, Lope de Vega, o Quevedo, e a él lle debemos unha boa parte de os monumentos, dos restos monumentais que chegaron ata os nosos días. Hoxe nos imos coñecer Monforte dende o punto de vista turístico, paisaxístico, cultural, monumental, histórico e, por suposto, como facemos habitualmente neste programa, tamén gastronómico. Gracias por acompañarnos e comezamos xa esta viaxe por Monforte de Lemos. Xa poucos dubidan da hipótese que mantiña Murguía sobre a orixe celta da terra de Lemos, baseándose nas teorías de Plinio, quen citaba os lemavos como un pobo asentado nesta terra, concretamente no castro de Actonio. E este castro é o actual Monte de San Vicente, o accidente xeográfico que un identifica máis con este concello lugués, porque dende o seu cumio loce con fachenda un dos conxuntos monumentais máis importantes da arquitectura medieval de Galicia, vencellada aos condes de Lemos. Alí se estableceu a Orde Vieita, o que supuxo un paso fundamental para o desenvolvemento da cidade. No século XII, o conde de Galicia, Ramón de Borgoña, concedeulle aos señores de Lemos a refundación de Monforte e o abade de San Vicente cedeulles parte das terras situadas na aba deste monte. Asentouse alí unha importante colonia xudea, dedicada ao comercio e ás profesións chamadas liberais. Deste barrio xudeo quedan algúns vestixios, como a porta da pescadería construída no século XIII, restos da antiga muralla e algunhas casas, como a dos xudeos Gaibor, a que fora unha das familias máis ricas do Monforte medieval. A torre de homenaxe con 30 metros de altura foi a peza fundamental do castelo de Monforte. Posúe 4 andares e no terceiro ábrese o ventanal da raíña. Dende alí, e sobre todo dende a azotea meada, un pode gozar cunha das máis magníficas panorámicas do Val do Lemos. No interior poden verse mobles da época entre os que destacan arcóns, armarios, mesas e cadeiras con blasóns fidalgos das vellas familias de Lemos. O mosteiro de San Vicente do Pino loce na súa fachada o estilo neoclásico da época, o mesmo co claustro do interior, mentres que a igrexa, pegada á esquerda do mosteiro, é de traza renacentista. Saindo xa de intramuros, chegamos á beira do río Cave, que podemos cruzar seguindo a calzada da Ponte Vella, coñecida como a Ponte Romana, unha edificación civil construída, sen embargo, durante o medievo, concretamente no século XVI.
ponte, que posúe 6 arcos semicirculares, lévanos directamente cara ao convento das franciscanas descalzas, tamén coñecido como das Clarisas. Fundado no ano 1622 polos sétimos condes de Lemos, Pedro Fernández de Castro e Catalina de la Cerda de Sandoval, o convento acolle o Museo de Arte Sacra de Monforte, que posúe 300 pezas catalogadas, unha boa parte delas doadas polo Papa Urbano VIII. A peza máis antiga é o San Cid de Cangas, datado no século XIV. O museo foi fundado no ano 1979. Baixando o curso do río Cabe e rodeado polo Parque dos Condes e o Xardín da Compañía está o magnífico edificio do Colexio da Nosa Señora da Antiga, coñecido tamén como os Escolapios, outro dos referentes arquitectónicos deste concello, construído baixo o patrocinio do cardenal monfortino Rodrigo de Castro, que tiña a intención de convertelo en universidade. O colexio, chamado tamén o Escorial Galego polo estilo renacentista herreriano e o aire solemne, foi construído entre os anos 1593 e o 1622. No interior chaman a atención a impresionante escaleira real, sen puntos de apoio e visibles e chanzos de 3 metros feitos nunha soa peza de granito, e os claustros neoclásicos. Un deles loce un escudo distinto en cada fachada para simbolizar as diferentes etapas e rexencias ao longo dos séculos. O escudo do cardenal, o dos Lemos, da Casa de Alba e o dos pais Escolapios. Tamén posúe unha pequena pinacoteca que garda, sen embargo, no seu interior cadros de gran valor, entre eles o San Francisco e o San Lourenzo do Greco, 5 táboas do italiano Andrés de Sarto e varios exemplares da biblioteca persoal do cardenal. Pinturas tamén da Escola Compostelá completan os fondos deste museo. Así mesmo, tamén paga a pena unha detida visita ao interior da igrexa para descubrir un impresionante retablo maior de case 20 metros de altura. A obra, esculpida en madeira de nogueira, representa 6 escenas da vida de Xesús e é de Francisco de Moure, que morreu antes de rematala, polo que foi o seu fillo quen a culminou. De novo, seguimos o curso do río Cabe e chegámonos ata a Ponte dos Picos, situada no Camiño Real e construída no século XVI para salvar o regato das malloadas. Dende aquí principiamos unha visita polas igrexas do Monforte máis rural, que conservan na estrutura restos dunha orixe románica, como a porta de entrada da de Santa María de Penela ou a de Parte. Pero sen dúbida é a de San Pedro de Ribasaltas, construída no século XII, a que tesoura máis vestixios da época románica. Na magnífica ábsida semicircular, con dovela e canzorros, é onde se concentra a maior parte do valor arquitectónico.
Non podemos rematar esta visita pola historia e os monumentos de Monforte de Lemos se mencionar o Pazo de Tor, o máximo expoñente da arquitectura civil nesta terra e que completa un riquísimo legado posto a disposición de quen desexe coñecelo. Ben, pois xa vimos a cantidade de argumentos de todo tipo, turísticos, paisaxísticos, monumentais, artísticos e históricos que nos ofrecen estas terras de Lemos e concretamente esta cidade de Monforte onde fixemos hoxe o noso programa de viaxe. E unha viaxe nunca está completa se non facemos un bo xantar. Por iso nos gusta coñecer a gastronomía de cada un dos lugares que visitamos. Neste caso, eliximos a un dos restaurantes de referencia, non só en Monforte, senón mesmo da gastronomía en Galicia, como é o restaurante O Grelo. Imos ver que nos conta da gastronomía, do que temos que xantar cando vimos a Monforte o seu propietario, Emilio Rodríguez. Ben, pois xa estamos no interior deste restaurante O Grelo, que está aquí no monte de San Vicente do Pino, a carón mesmo do Parador. Que tal? Como estás? Hola, que tal? Emilio, que tal? Como estás? Ahora sí que é certo que chegou o inverno, eh? Mira que vai frío, mira que vai frío. Sí, temos neve alrededor, eh? Neve alrededor. Bueno, pois chego un pelín tarde, pero bueno. Para comer nunca é tarde, eh? Nunca tarde. No, aquí estedes abertos sempre. Sí, bueno, cando hai apetito nunca é tarde para comer, non? Este decía eu ao principio do programa que é un dos restaurantes de referencia, non só en Monforte desde logo, pero non só en Monforte, senón no resto de Galicia. Levades xa moitos anos dedicados á gastronomía. Sí, levamos casi unha vida, 22 anos xa, co restaurante. Antes tiñámolo no centro do pueblo, ao lado do Ayuntamento, e fai 6 anos que estamos aquí, no cima do monte este de San Vicente. E había algún antecedente familiar de restaurantes? Por que comezas ti con isto? Bueno, eu entrou un gosanillo unha vez que fun de vacacións a Holanda. Ali tiña un tío que tiña 2 restaurantes, non? E claro, como as vacacións, os cartos andaban escasos, houve que traballar. Empecei no restaurante dele, bueno, e gustoume o tema da cociña, do restaurante, e logo, pois, empecei un pouco en broma con isto e, ao final, é un pouco a miña vida, non? Mira, aquí faise cociña tradicional galega, aínda que, como vexo pola presentación dos pratos, xa ten un aire tamén de modernidade. Sí, bueno... Pero segue sendo o mismo. A base é a mesma, o que pasa é que, bueno, a decoración e todo eso, pero a cociña sigue sendo a tradicional de sempre, non? Hai moita man de obra, solamente para preparar isto, sí, para adornalo deste xeito. É que, claro, en Galicia, por suerte, temos unha materia prima excepcional, non? Tamén, se a facemos todos igual, sí, claro. Tenemos que ir cambiando un pouco, non? Bueno, que é o que temos que xantar cando vimos a Monforte? A ver. Ui, aquí, pois, podes, basicamente, cousas do campo, porque aquí mar non hai, non? De todas formas, nós traballamos moito pescado, aunque, bueno, o que temos ahora mesmo é unha mostra dos produtos nosos daqui da zona. Non sei, eu empezaría con uns queixos bons, temos uns queixos por esta zona bons, e logo, un dos platos de temporada e clásicos de Monforte, sobre todo é a empanada, non? En estas fechas, pois, que menos con a empanada de zorza con huesos. Isto é unha empanada de zorza, iba a dicir eu. Efectivamente, unha empanada que agora estamos na época de matanzas. Isto van con huesos, zorza. Bueno, a zorza é a base do chorizo, non? Sí, sí. O que pasa é que en vez de meterla no chorizo, pois leva, nós o que facemos é unha masa de pan normal, que é a clásica empanada de Monforte, non é empanada hojaldrada e nada, é masa normal de pan. Bueno, estírase, e logo enchese coa zorza, métese a outra capa encima, e logo faise no forno durante 1 hora aproximadamente, é o tempo que lle leva. Esas facedes vos, claro. Sí, sí, empanada todo feito nós. na casa. Eso que aquí en Monforte o clásico é os sábados, casi todo o mundo come empanada, non? Hai fornos que fan miles de empanadas cada sábado. A xente leva
leva os produtos ao forno, E o forno e o forno ten a masa, falla esa empanada, e logo vai a buscar unha comida moi cómoda para a casa, para os sábados, é moi rica, ademais. E despois temos o xarrete. Temos o xarrete, Que é un plato típico. Sí, é un dos platos aquí deste restaurante. Aquí das carnes, son moi boas, bueno, é carne de ternera galega. É unha parte moi jugosa da terneira, da parte da pata, é moi melosa a carne, leva moito tempo facelo, eso sí, calcula que 4 horas aproximadamente. 4 horas. Sí, para facelo, porque ten que ir moi lento, moi despacio, para que se vaya poñendo blando por dentro, e logo vai acompañado con as castañas, que sí, son típicas de aquí tamén. As castañas están cocidas nun almíbar moi suave, bueno, fai un contraste dulce coa carne que lle queda moi ben. Na temporada de caza tamén tedes caza. Nos, unha dos platos máis importantes que traballamos é a caza. Durante a temporada empezamos no mes de outubro e logo prolongámoslo hasta febreiro, finales de febreiro. Que cando comeza a lamprea. Tamén. A lamprea, antes chegaba a lamprea aquí a Monforte. Polo cabe. Polo cabe, sí. Antes de poñer as presas que fixeron dos saltos, claro. A lamprea subía e aquí hasta o cabe chegaban as lampreas. O que pasa é que, claro, agora non chegan as lampreas nin salmón, que subía antes, nin nada, todo eso... Nin anguías, casi, non? No, anguías as que quedan por aquí, o sea, ainda vai habendo algunha, pero moi pouco, moi pouco. Mira, aquilo é venado, precisamente. Sí, aquilo é venado. Aquilo é da cinta de lomo do venado. É un plato que, sí, este pode ser un pouco moderno, se tú queres. Non é a clásica preparación da caza de sempre. Este é un lomo de venado que vai feito á parrilla, vai moi rojo por dentro, casi crudo, está moi blandiño, e logo leva unhas mazás salteadas por encima, unhas pipas, pero bueno, unha carne moi jugosa tamén, unha carne moi blandiña. Emilio, de postres, este xe xa nos caeu, este tiene que estar así, me parece, non? Sí, bueno, o que pasa é que se aguanta un tempo... Aí aguanta, pero de postres... Aguanta o tempo de comelo. Isto é caramelo, ademais. Sí, iso é un caramelo. Os postres nós facémolos todos aquí na casa, non? Iso é caramelo que tarta de queixo. Temos un verdadeiro artista na cociña, sí, xa oímos, que é Martín Mantilla. O delo dos postres é algo genial, non? Na decoración, na textura, no sabor dos postres, preparos moi ben. E xa por último, se vimos aquí a Ribeira Sacra, temos que tomar viño da Ribeira Sacra. Home, por suposto. E agora pode ser este, porque ademais ti tamén eres adegueiro. Sí, eu son adegueiro xa fai tamén un montón de anos, case cando empecé co restaurante. Miña familia sempre tuvo viñas na zona da Mandi, ademais, que logo, bueno, é a Ribeira Sacra, pero meu avolo tiña viñas, meu pai tiña viñas, eu vendía o viño no restaurante, e claro, daquelas pois vendías en xarras, traías un garrafón e ibas botando pouco a pouco, pero bueno, logo daste conta que o viño hai que identificarlo tamén, e que o cliente sepa o que está bebendo. Se temos que definir o viño da Ribeira Sacra, ti como o definirías, e para que pratos? É dicir, de tal xeito que cando vayamos comer un cocido, pois dixamos, enseguida nos veño máis pois teño que tomar Ribeira Sacra, ou teño que tomar Ribeiro, ou que sexa. Bueno, hai dous platos, sobre todo, que automáticamente tes que tomar viño da Ribeira Sacra, que é o pulpo e o lacón con grelos, o cocido, non? O sea, o viño da Ribeira Sacra ten ese puntiño de acidez, é un viño xoven, normalmente, e vai moi ben, tanto co pulpo como co cocido, non? É un viño lixeiro, é un viño que é moi afrutado, xoven, aunque agora, bueno, pues estáse facendo tamén xa en barricas de roble, conservas. Estáse facendo algunha crianza, non? Nós concretamente, xa desde o ano 97 estamos facendo ensayos, porque, claro, tú sabes que experimentar con viño leva moitos anos. Sí, claro. E, bueno, a verdade é que o mercado está respondendo fantásticamente a ese viño,